Ola a todos, benvidos de novo a un novo episodio de Laretando, que hoxe temos con nós a Merce, Totakeki en redes sociais, que, bueno, antes de nada, moitísimas grazas por vir. Soxiñas a vos por invitarme. Eu, antes de nada, vou facer a pregunta do millón xa aquí para empezar, que eu quero que nos expliques a xente así, que para que... De onde ven ese significado tan profundo, tan importante de Totakeki? Bueno, pois o nombre ven do videoxogo do Animal Crossing. É un xogo que a generación Z do 2000 para diante conocémolo bastante a fondo. O personaje, bueno, non é o personaje principal, pero sendo os máis relevantes no xogo, hai un personaje que se chama Totakeki. Entón, o único que fixen foi cambiar a E, por aí. E xa está, aí se quedou. Originalidade tope. Sí, é que vamos, eso... E agora, tamén me chama a atención, porque agora moita xente che chama Tuki. En plan, evolucionou o nome a Tuki. Sí, a Tuki. Non sei moi ben de onde veu, porque a miña comunidade é bastante creativa en ese aspecto, pero bueno, agora aí está. A verdad, integrouse tanto no meu personaje que hasta teño unha camiseta de fútbol con Tuki por detrás. Que fuerte, Sí. Eu, bueno, agora xa gostaríame que lle contaras iso, pois a xente que nos está vendo, que non te coñace, sobre todo, pois, que faz ti en redes? Pois eu o que fago é mostrar a miña vida diaria. Eu son mariscadora, dedícome ao traballo no mar con meu pai, e pois mostro en redes o que facemos todos os días indo traballar no mar, pero bueno, tamén me gusta moito enseñarlle ao mundo a nosa cultura, a cultura gallega. Entón, pois, desde lendas típicas como a Santa Compaña hasta a tradición das ervas de San Xoán. Que ben explicado, vamos, resumido. Parecía que te veras preparada, o sea... Non veño preparada, Pero sí. A mí, bueno, sí que, claro, ti eso, falas sobre todo da profesión do mar, de tradicións de Galicia e tal, pero ti comenzaches facendo pops, en plan vídeos de humor. Os inicios son curiosos, canto menos. Eu empecé en redes facendo vídeos de humor, dos pops que eran bastante populares en TikTok naquela época. Empecé recreando a chavales cos que en algún momento da miña vida me encontrei. Bueno, pois aí está, como é, exagereinos, non, os personajes, pois saliron eses vídeos. Sí, que o do Tinder e todo eso fora... Efectivamente, minitos do Tinder. Sí, fora bastante viral. Sí. E despois, o que xa foi aí o tope foi o de San Xoán, o das ervas de San Xoán. Ese foi o que marcou un antes e un despois, sí. É que a partir dese vídeo, bueno, eu estaba encasillada no pop, no lado humor de TikTok, e foi eso, o día de San Xoán, cando dixen, veña, pois hoxe, porque sí, voume salir do encasillamento dos pops e vou enseñar a xente como se fan as ervas de San Xoán, que aquí en Galicia é super típico, e de feito non pensaba que tuvera esa repercusión que tuvo. E nada, subino, e pois aí está. E depois, cando comenzaches a subir do tema do mar, da tua profesión? Pois foi ao final dese verán, cando empezou a campaña marisqueira ese ano, e tamén dixen, pois mira, ahora xa que estou máis metida no que é a cultura gallega e todo este tema, pois tamén lle vamos a enseñar a xente como traballamos a xente que nos dedicamos ao mar. E no tema de tradicións, a mí, iso, chamame a atención, porque moitos dos teus seguidores non son galegos. Sí. Sabes que, en plan, xente da Argentina, dicir, buah, que curioso... Sí, é unha pasada, justalle un montón a xente aprender da nosa cultura. É unha cosa que eu penso que hasta as persoas gallegas non nos esperamos, porque a mí sorprendeu-me que a gente de Chile ou de Latinoamérica me dixera que cultura tan bonita, non sei que... Joder, que temos un montón de cosas que contar. Sí, pois sí, a verdade é que sí. Unha cousa tamén moi graciosa que é iso, ti os vídeos, a maioría falos en castelán. Sí. Pero teñen che dito en plan, si finxes o acento, porque claro, tas acento galego como... Claro, é que o problema é ese, bueno, o problema non, pero é unha realidade, os que somos gallego-falantes, que te podes falar en castelán e notase tanto, pero tanto, de onde eres, ti, por moito que queres ocultar é imposible, amigo, olvídate, van a saber de onde eres. Pero a mí chama a atención porque che están dito en plan, ti estás exagerando o acento? Sí, eu falo pois como podo, porque falo... Como falo? Claro, porque, joder, que eu en castelán eu me tocada zocada, tío, de dicir... Non podo, non sei falar, hai palabras que a mí salenme solo en gallego. E que o falo fatal, é o que me sale o acento que teño, non... A mí encántame cando dis eso, que ti recolles berberechos e ameixas. Sí. E a xente que dice, a que? En plan, que es eso? Claro. Pero bueno, iso, tamén vou falar aquí do que é o verdadeiro protagonista, a verdadeira persona aí do teu TikTok, do teu Twitch tamén, que é
el suegro, teu pai, eu sinto dicirxo, pero... Somos fans todos do meu pai. O verdadeiro protagonista é teu pai. Totalmente, sí. É que empezou sendo a coña de... Bueno, eu empecé facendo directos en TikTok. Entón, meu pai sempre estaba por aí de fondo, tal, falando. E empezou a coña del suegro. Preséntame a mi suegro, non sei que. Eu, claro, eu collín a broma, pero... hasta un nivel que ahora, a día de hoxe, meu pai non o conocen por Kiko, sino por el suegro, sabes? Que vamos pola calle por nadie, ti eres el suegro, e, pero por favor, que está pasando, tío? A donde, como levamos esta broma tan longe? Sabes? Que fuerte. Sí. El, en que momento se deu conta de que, en plan, lle chamaba, o sea, de que ti a xente en xeral lle chamaba el suegro? É que a última pasounos, bueno, eu non estaba presente, pero pasoulle meu pai na gasolinera, foi repostar gasolina e a chavala que lle repostou dixe: ti eres el suegro, non? E o meu pai quedou flipando, tío, non, pero que me estás contando? Que o home veu para casa feliz, como se fora George Clooney que lle acaba de pedir unha foto, sabes? Nada, increíble. E levámoslo moi ben, foi, non sei. Eu estou super orgulloso de que o paren pola calle. O sea, foi a mesma situación que él. Que paren a él en vez de ti, o sí, sea... totalmente. Meu pai é a estrella deste canal e xa son personaje secundario. Sí, toda razón, sinto dicircho, pero é verdade. Pero a mí tamén me gustaría saber como levaron os teus pais, iso, cando empezaches a ganar popularidade en redes, como levaron eles? Pois levaron moi ben. Eu era unha cousa que, eu hasta que tuve 100 e pico mil seguidores, eu non dixe nada na casa, e de feito nunca pensaba decilo, O sea, sí. non pensaba decilo nunca. Pero bueno, eu traballaba nun súper, e si é verdade que chegou un punto onde, bueno, a xente no meu pueblo xa me reconocía, tal e cual. E unha das que traballaba comigo dixolle a miña nai que por favor que lle dera o número que o seu fillo estaba moi interesado en facer vídeos comigo. E miña nai veu para casa dicindo: que vídeos faz ti en internet? En plan, que me estás contando, tío? Que vídeos faz? E que dixen eu: non lle fagas caso, que, sabes, calado como un peto, que me dá moita vergonza, que non. E bueno, meu pai cando se enterou, porque, bueno, a miña nai dixeronlle que tiña 800.000 seguidores. Hostia! E dixo eu: a ver, non nos pasemos, daquela eu penso que tiña 108.000 ou unha cousa así. Que xa bastante, non? Pero bueno, é pouco, vamos. E cando meu pai se enterou, bueno, descargouse TikTok para ver onde a miña filla é famosa. Así, que eu sen decirlle nada, dixenlle: si che aparezo no para ti, aparezoche, pero non che vou enseñar ningún vídeo meu, non che vou enseñar, que me dá moita vergonza, non sei que. E un día, o día das ervas de San Xoán, foi cando enseñei o primer vídeo. Dixenlle: queres ver un vídeo meu? Toma este. Ah, que sí, claro, que como adelantaba máis. Eu dixoche que foi meu pai o que bendixeu ese vídeo para que chegara a todas partes do mundo, tío. Ese vídeo creo que ten, non sei se son 10 millóns de visualizacións, unha cousa así. Foi meu pai, pero ese vídeo meu pai bendixeu, me dixo: este é. É que ves, teu pai hasta aí no principio, é que vamos. Sí. A clave estaba en teu pai, é que vamos. Totalmente. Pois que guai, pero tamén me chama moita atención dicirlle, en plan, oye, que non sei que ti, non, eu que va para nada, vídeos. No, é que a min a día de hoxe non me dá algo de vergón, eh? Sí, non sei, é como... non sei como tomalo, sabes? En plan, que me gusta isto, que estou moi contenta co que fago, pero si é verdade que é como... non acabo de creerme o que fago, sabes, en internet. Para min, eu sigo sendo a persona que fun sempre e seguirei no sendo. Bueno, eso, a ver, o que fagas vídeos en TikTok tampouco se vai cambiar no sentido de ser como eres. Bueno, hai xente que sí que lle cambia o tema das redes, que cambia moito de ti velos en vídeos e despois en persona. E foi unha das primeiras cousas que dixen: isto a mí non me vai pasar nunca porque eu son... O sea, o que ti estás vendo no vídeo vou ser eu na vida real, non vou cambiar nada. Sí, pues, a ver, eso está guai, por unha parte, decir, a ver... Sí, totalmente. Que sexas en plan... Fiel aos meus principios, exacto, como eres. Entón, como levas cando ches piden fotos? Home, a mí que non me segue sorprendendo a día de hoxe. Mira que xa me pediron moitísimas fotos e felicitarme pola calle, cosas así. Eu sigo me sorprendendo, porque dixo, non sei como a xente lle pode facer ilusión conocerme a min, que sou unha persona normal e corriente, como eres ti, como é calquera, sabes? E levo ben, me fai moita ilusión conocer a xente que me ve, que lles gustan os vídeos e que me feliciten polo que fago, pero si é verdade que aínda non o acabo de trajar ben, sabe? Como, non sei, sou unha persona normal. Si, eres normal, pero faz cosas moi chulas en internet. Sí. Así que hai que creer eso máis, Merce. Sí, é verdade, debería de creerme un pouco máis, pero bueno. Pouco a pouco, veña, sí. Eu confío en ti. E a mí, bueno, tamén temas todos, ti estudaches integración social, pero foi creo que así un pouco de rebote, sí, non? Foi de rebote. Eu quería facer educación infantil
presentei unha selectividade, quedeime fora por 0,02, creo que fora, por nada menos, pero bueno, tampouco quixen volver a intentar, porque non o pasei moi ben estudiando selectividade, a verdad. Entendo perfectamente, sí. Entón dixen, bueno, pois fago o ciclo de educación infantil, o cal tampouco entrei, e dixen, pois, integración social. E agradezo un montón que non houbera entrado, porque realmente encontrei que a miña vocación estaba aí, que me gusta un montón, sí, moitísimo. T'has pensado, porque, bueno, non te dedicaches nunca profesionalmente a isto, pero t'has pensado nun futuro? A ver, a mí gustaríame moito, sobre todo traballar co que foi a miña asignatura favorita, que foi, bueno, sistemas de axuda a comunicación, e por eso aprendí lengua de signos, eu teño os títulos de traducción, de intérprete de lengua de signos, e si é verdade que me gustaría en algún momento, pero bueno, si se dá, dase, si non, pues bueno, quedarán un poquinho esa espiña clavada, pero... O tema de lingua de signos creo que é algo que deberíamos aprender todo o mundo. Deberíamos aprendelo. Debería de ser unha asignatura no cole. Sí, eu creo que sí, totalmente, sí. É moi difícil, porque sempre tuve esa curiosidade. É algo complicado, porque ao ser unha lengua ten a súa propia forma gramatical, bueno, é complicado, non é tan fácil, eu pensei que era máis fácil, pero se che gusta e che interesa un mínimo, é increíble, é un mundo que o descubres e dis, quero seguir aprendendo. Sí, sí. Buah, que chulo. É moi, moi bonito. Iso anima a todo o mundo que este vindo isto, sí, que aprenda lingua de signos. Ou polo menos o básico, que eso podemos aprender todos. Se a unha persona sorda vai facer moita ilusión que ti te sepas comunicar na súa lengua. E así, pois, estamos todos máis integrados, que a sociedade tamén, non? Temos que estar todos xuntos. Sí, falando tamén deso, tema profesións, ti traballaches de moitísimas cousas, non? Sí, eu teño unha vida laboral algo extensa. Coméntanos aí os teus traballos, porque a mí non me dan as contas, o sea, non sei. Sí, eu empecé con 18 anos recién cumplidos, empecé nun hotel, traballando de camarera de pisos. Na campaña de verán, facía falta xente, e, bueno, eu estaba vivindo en Santiago. E facíame falta pagarme o piso de estudiantes. E dixen, bueno, pois vou me meter a traballar. Empecé traballando de camarero de pisos, despois traballei nunha temporada cortiña de caixera nun súper, despois estuve tamén traballando nunha cadena de roupa, de dependiente, dunha tienda de roupa, despois estuve traballando no estanco, outra vez fun caixeira de supermercado, e agora son mariñeira no mar. Que fuerte, e de todos, cal foi o peor? Eu creo que caixeira de súper. Gustábame, pero por outro lado eran moitas horas, horario partido, bueno, problemas laborales que, traballar en horario partido creo que foi das peores cousas que se puderon inventar e deberíase de quitar. Certo. 100% non é normal, o sea, pasei moi mal traballando en horario partido. E por iso é o peor traballo. Se a mí gustaba, a mí encanta falar ca xente, eu fuérame, o que queiras, eu de caixeira disfrutaba, pero claro, tiña que ir polas mañáns, acabar de comer, volver a traballar, hasta cierre, e así todos os días non compensa. Imagínate aí na caixa, en plan, exacto, laretando, en plan, hai a cola detrás, bueno, Alguna vez ten pasado. Alguna vez, pero bueno, deixámoslo aí. E o mellor de todos, quitando o traballo de no mar, cal foi? O mellor de todos, eu casi diría que no estanco, porque fora... Eu, cando empecé a traballar no estanco, eu na miña vida toquei un pitillo, non sabía nin prácticamente o que era o tabaco. E aprendí un montón de cousas que diste, para que o queres saber, non? Pero, bueno, oye, o saber non ocupa lugar. Exacto, coñecemento. E aprendí un montón de cousas. E tamén a clientela era moi boa, gustábame laretar outra vez, traballando polas tardes, que tampouco é a hora punta, sabes? Viña un cliente aí falando, tal. Pois é onde mellor o pasei, a verdad? Que guai. De feito, falando de estanco, que agora vou pasar a Twitch, ti, o sea, traballaste no estanco precisamente para pagarte un ordenador para poder facer directos. Efectivamente, eu, como dixen antes, empecé facendo directos en TikTok. E a xente, bueno, encantaban os meus directos porque o pasaba moi ben e todos me animaban a que me abrir un canal de Twitch. Eu como un portátil que se caía a cachos, pero que collía esa pantalla que se despejaba do teclado. Eu digo, señores, eu non podo facer directos de Twitch con esto, sabes? E bueno, a xente animoume, donaronme incluso cartos, dixéndome, joe, apoyámosche, de verdade que queremos que fajas Twitch e tal. E dixenlle, bueno, se a xente quere, porque, bueno, meu pai en esto, bueno, primeiro en dixirme que si fai, no que anima a xente e tal, e nada, dixen, bueno, vou non intentar, porque para min era un desembolso de cartos moi grande nese momento, e dixo, ostras, se teño que traballar no mar, ainda por riba pagarme isto, vou buscar outro traballo que sea polas tardes, non? Pola mañá vou ao mar e pola tarde outro traballo para poder comprarme un ordenador.
E así foi, polas mañas iba ao mar, polas tardes era estanqueira e polas noites era Batman casi. Aí vamos, Sí, traballando varios meses, por fin me pude comprar o setup, o ordenador, 2 monitores, todo o que me facía falta, vamos. E agora, pois, aí está, aí facendo Twitch. Claro, por ti que sabías algo de Twitch, de en plan, como funcionaba? Nada. Non, se de feito o meu primer directo en Twitch foi sin micro, en plan, eu empecé, abrín o directo, eu, claro, sin saber configurar un micrófono na miña vida, tío, é un desastre. Empezame a dicir a xente, non se te oye, mute, non sei que, eu, non me pode estar pasando isto a min, isto a min. Bueno, abrín un directo de TikTok, por favor, pedindo a xente que me axudara en directo, en directo, tío, que me axudaran, por favor, que non sabía configurar o micro, desesperada, pero desesperada. De feito, chamaronme por teléfono e dime, o sea, un dos meus amigos, claro, vou a casa e intento axudarche a configuralo, eu, que me acuda Dios si querme, home, que haga empeño, porque isto é terrible. E ao final faloume un chaval que tamén facía streaming de Latinoamérica, que se despertara e acabara de ver o meu directo por TikTok e dixo, axudo cheo. Este chaval colleu, de verdade, estarei agradecido toda a vida, colleu, levantouse, fai unha videochamada por Instagram comigo, o chaval unha cara de sobado, unha cara de Dios, de resacón, pero de levantarse mal, tío. E axudoume a configurar o micro e isto, ahora xa sei, ahora menos mal tamén, pero ostras, o primer directo, algo para non olvidar, Ostras, iso tiene que estar aí guardado de... Sí, é que de feito, ojalá guardar ese directo, pero borrouse, porque, bueno, teñen como unha caducidade os directos en Twitch. Se non, ese directo que o guardaba para sempre. Fua, increíble. Entonces, a mí, eu tamén quero que lle digas aquí para a xente que nos está vendo, que faz ti en Twitch? Básicamente, de que trata? De todo, de falar, sobre todo de falar, tú. Como me gusta falar, Nunca pensei... Mira que eu era, no colegio, eu era a chavala que era tímida e que non falaba. Que fuerte. Eu era tibesme, non, pero en Twitch o mellor directos de 4 horas, 5 horas falando. Falando diante dunha cámara como unha completa esquizofrénica, tío. En plan, son horas e horas falando coa xente do chat. Bueno, que tamén xogo videoxogos e tal, pero donde máis repunto é neso, no jazz chat, en falar. Que fuerte, de que falades tanto tempo? Ojalá saberlo. Ojalá saberlo, verdad? Non sei, o sea, empezamos a falar dunha cousa, así como che falo, desde temas máis serios, como pode ser a salud mental en redes, tamén é un tema bastante importante, como che falo do último xogo que saleu do Nintendo tal, sabes? De todo, literalmente de todo. Además, xa estás aí unha comunidade de fieles seguidores que están aí todos os días. É verdad. Eu ainda, o sea, fai, non sei canto tempo, pero non sei, nun dos últimos directos que fixen, preguntei a xente que leva un ano véndome, 12 meses pagándome para verme, digo eu, vos, que é o que vos fai gracia disto, tío? Non vos aburrides nunca, Nada máis, sabes? Que fuerte, que, jolín. Jo, pero tamén ten que ser moi de reconfortante. Claro, é como reconfortante, que haxe xente que che vexa todos os días e que prácticamente non che falla un directo, para min esa xente xa non son persoas que me ven, para min son amigos. Eu, de feito, moita xente da que me conoceu por Twitch xa son amigos a día de hoxe. Sí, non son amigos, non son persoas que me ven. Sí, non son números. Claro, exacto, non son... Son xente, de verdad, que joder, que os quero como se os conocera toda a vida. Oh, que guai, pues que guai. Sí. Además, ahora estás super activa por Twitch, faz directo casi todos os días. Casi todos os días, sí. Casi todos. De feito, me parece que o único día que non fago é domingo, porque é día de descanso, non día do Señor. Se o Señor descansou, tamén. Exacto. Home, vamos a ver. E a miña pregunta é, se agora só poderas quedarte con unha rede, en plan, con TikTok ou con Twitch, cal elixirías? É que claro, cada rede social ten as súas cousas boas. Eu creo que me quedaría a día de hoxe pola libertad que dá Twitch, porque Twitch é moitísimo máis aberta en un montón de aspectos. TikTok, hai aquelas palabras que non che dixen decir, tens que estar aquel contenido para que o algoritmo che recompense, porque, bueno, ese é outro tema que se nos poñemos a falar desos algoritmos e esas aplicacións, como funcionan por dentro, cuidado. Pero Twitch é como ti encendes a cámara e podes ter ti algo programado, podes expresar como queiras, non sei, é moito máis aberto. Pero TikTok teño unha comunidade moi grande, que tamén, se quero dar visibilidade a algo, vais a dar moita máis visibilidade en TikTok. Pero, bueno, eu creo que me quedaría con Twitch. A día de hoxe quedámonos con Eu Twitch. creo que sí.
Que guai, pois, oye, pois tamén está Sí, ben, non? pois iso ten que pasar a xente ao meu canal de Twitch. Eso, exacto. Un pouco de spam ao canal de Twitch, que non é todo TikTok, A mí gostaríame saber tamén se hai algunha diferenza entre a Merce que aparece en Twitch e a que aparece en TikTok. O único que che vai, a única diferencia, se se pode falar así, é que en Twitch son eu ao 101%. Se en TikTok son ao 100%, en Twitch é ese 1% que TikTok non me deixa expresarme, sabes? Pero non hai moita diferencia. O tonto paga igual. Se non en TikTok como en Twitch, tanto dá. Que bueno. Pois ahora tamén me gustaría falar eso, o tema de que eres mariscadora, traballas no mar, aí na ría de Muruxanoia. E tamén, gustaríame saber, jova, tamén por que decidiches traballar no mar? Pois é prácticamente o recambio xeneracional. Meu pai é mariñeiro, dedicouse... Bueno, meu pai, ao principio, foi fotógrafo, despois meteuse no mar. Desde que eu nascí, eu xa recordo ao meu pai no marisco, sempre. Digamos que eu non estaba moi contenta no traballo que tiña, ese horario partido que estaba me consumindo, literalmente, e dixome meu pai, oye, eu sei que estou moito contigo non vai, non, porque, bueno, eu que sei, na miña vida fun ao mar, ni nada, e dixome, ti ese traballo telo aí, ven e prova, e ti despois deso decides se queres seguir aquí traballando comigo ou se queres buscar outra cousa. E dixen, bueno, pois vou probar, pero con unha ansia de que eu non quería traballar, pero que non me iba a gustar, sabes? Iba super negada. E a día de hoxe é o que me quero dedicar. O sea, o meu traballo é o mar. Que fuerte, pero todos ao principio ibas en plan, si, vou, pero non me vai gustar, no. claro, sí. Eu iba con que isto non é para min, ademais é un traballo moi físico, un traballo moi duro. Eu non aguanto aquí nin 2 días. Bueno, outra cosa que lle tiña medo se me iba a marear no barco, porque nós vamos en barco e dixo, bueno, vou estar vomitando ali, vai ser un espectáculo, sabes? É que va, non, todo o contrario. No, es que guai. Sí, joder. Como recordas ese primeiro día que foches ao mar? É que o primer día coincideme con un temporal, tindo por riba. Joder. O sea, dixen eu, isto será bonito para que non queira ver, pero para min, coidado. E nada, ben, o sea, recordo ese primer día como un pulpo perdido nun garaxe, porque non sabía que había que facer, tampouco sabía facer nudos, estaba moi perdida, pero bueno, que, oye, tiña aí meu pai de referente que me enseñou todo o que sei, e tirome moito para diante, entón agora xa son prácticamente podo ir sola. Si quixera, podería ir sola. Que guai, sí. Está super ben, oye. E a mí, jova, tamén me chamou a atención iso, porque os teus seguidores, a maioría, como dicía antes, son de fora de Galicia, e chamalles moitísima atención. Como tiramos de rastro. Sí, o sea, sí, exacto, en plan que traballas no mar. Traballo no mar. A ver, eu entendo que é un perfil que chama a atención porque, bueno, aparte de que son muller, tampouco vestí moitas mulleres neste mundo, que tamén, joe, pois, está guai que visibilicemos, porque eu non son a única que vai ao mar, nin que son mariñeira, hai máis mulleres mariñeiras. O que pasa é que, bueno, pois eso, que nos dediquemos a redes, o mellor somos unha ou dúas, pero que estamos aí, que existimos, E chamalles moita atención tamén a forma de traballar que temos, porque, claro, a extracción de berberecho meixo con un rastro que dicir que é como un rastrillo gigante que vai no fondo, sabe, a xente cortocircuito un montón. Choca. Claro, eso é moi vistoso a nivel de vídeos e tal. Sí, además creo que son tamén dos vídeos que teñen máis visitas. O primer vídeo que subín traballando no mar me parece que ten, non sei, ten 2 millóns ou así de Que borrada, sí. Ostras. E que é así tamén o que máis te preguntan acerca da tua profesión, do traballo no mar? E aquí entramos no tema de que hai xente que a día de hoxe segue tendo uns estándares como moi marcados de machismo, entón dime, pero por que tes que ir ti e non poder teu irmán? E claro, eu digo, eu teño 2 mans como a ti, me refiero, podo ir ao mar, e son completamente capacitada para ir, pero eso creo que é como unha pregunta que se repite un montón, eso de por que tes que ir ti cando mellor podes ter un irmán ou alguén que vai con teu pai? Sí, un home, vamos. Claro, dun home, sí, exacto, ou a tua parexa ou non sei que. Pero por que eu non? O sea, por que eu non? Non teño tanta diferencia de ti, non sei. Que nacen os homens con aletas, non creo, non? Son máis capacitados. Quen sabe, non sei, pero bueno. É que claro, de feito, o tema do machismo era unha cousa que quería tratar, porque sí que hai como moito machismo alrededor desa profesión, non? É que o mundo do mar, ao fin e ao cabo, son profesións como pode ser pois, a soldadura ou a mecánica, profesións que están englobadas ao mundo masculino e que parece que as mulleres non temos cabida aí, pero que existimos. Así como hai... Pois eu, de feito, cando subín vídeos do mar, estaba pensando tamén en creadoras de contenido que subían vídeos de mecánica, que elas eran mecánicas. E xin eu, joe, pois isto para visibilizarme está moi ben, porque a muller ten cabida nesos traballos tamén. E dixen eu, pois mira, olha, pois aí estamos.
Pois que guai. Sí. Pero tamén, o sea, desde fora sí que hai machismo, pero dentro da profesión tamén hai machismo. Dentro da profesión hai menos, porque ao fin e ao cabo, como eu non son a única muller que vai en barco, sabes? É como que está dentro da nosa comunidade, está como máis normalizado eso, claro. Pero é máis a xente de fora, que non están acostumbrados a ver a unha rapaza ou a unha muller nun barco, rastreando ou traballando nel, sabes? Pero dentro do noso sí, porque ao fin e ao cabo criaste con eso. O sea, a día de hoxe está bastante normalizado. Pero bueno, que dentro que tamén podes encontrar a xente que este trallada, sabes? De todos os lados, vamos. Pero bueno. E tamén que falabas de tema de relevo xeracional, tamén entendo, bueno, non sei, falo desde, non sei, pero vamos, que, joder, está unha perda xeracional moi importante nese tipo de traballos, non? Sí, é que o problema do mar, xa non só falo do marisqueo, pero si en traballos en nasas, en redes e así, sí que é verdade que é un traballo moi mal pagado, porque, bueno, o de sempre, non? O traballador que traballa no mar é un traballo mal pagado, entón, un rapaz de 18 anos non che vai dicir que quere ir ao mar, porque para que lle paguen 500 euros por estar rompendo o lombo, non che vai dicir que quere ir, porque é un traballo moi duro. Me refiero, non é equiparable o sueldo ao traballo físico que estás facendo, sabes? No marisco, ao fin e ao cabo, pois sí que se compensa máis. Pero tamén che digo, son esos meses do ano. Non é ir a redes ou ir a un barco de altura, sí que che ofrece un sueldo máis, digamos, non é ese período e despois non tes nada, sempre vas a ter, pero si é unha miseria. Tiñese que pagar ben. Claro, pagar o que é? Se pagara ben, habría máis xente. Non decimos de que fagas unha millonada, pero pagalo como ten que ser. Entón a xente vai a traballar. Un salario digno, basicamente. Claro, é punto, un salario digno, que sea correspondente ao traballo que faz. Claro, que tamén é moi triste que facedes un traballo super importante e que este tan mal valorizado porque non se valora nada. Xa dixo, sobre todo nos barcos, no marisqueo nós non temos queixa, que bueno, que depende da campaña, todo, que podes facer máis cartos ou menos, porque o noso vai a puja, me refiero, ti colles os teus cupos de berberecho ou ameixa, levalos á lonja e esa tarde faz unha puja, e o precio fluctúa un montón, pode ser que un día fajas máis e outro día fajas menos. Pero nos que si teñen o problema son os que van de mariñeiros en barcos do Serco, dos Miños, de Nasas, esos barcos son os que están mal pagados. Ese é o traballo o máis duro e, por desgracia, o peor pagado. Pues que triste, que triste. Moi triste, sí. Ti, que tes 23 anos, canta xente coñeces da tua idade que te este traballando no mar? Pois eu conocí uns cuantos estudiaron comigo. Non é que conozo 50 personas, pero a uns 10, 12, sí. Dentro do que hai, non, que é pouco, que sigue sendo un porcentaje pouco. Dentro do que hai, ainda, bueno, oye, non é todo xente de 50 para arriba, sabes? Xa. Sí. A media de edad, onde está máis ou menos? A media de edad eu creo que anda entre uns 35, 33, 35 anos hasta a jubilación, hasta os 60, por aí. Bueno, non está tan mal, pensei que sería un pouco máis alta, porque sempre se fala eso de que, claro, que non há xente nova, non quero ir ao mar, non sei que, dixen, bueno, esta xente estará para jubilarse todo o mundo. No, xente nova da miña edad, esos somos poucos. Pero despois, a partir dos 30 anos, xa te xente que traballa no mar. Bueno, no mar, no marisqueo, que é onde máis controlo. Despois nos outros barcos e así, pois non sei. A mí tamén me gustaría saber, porque sí que en xeral a sociedade somos moi pouco responsables co mar, pero si dentro da profesión tamén hai prácticas ou persoas que... Un montón. É que, de feito, o cambio ten que empezar pola xente que traballamos no mar. Sabe? Eu, desde logo, nesa cousa, nese apartado, digamos, non me podo incluir porque eu son todo responsable que se pode ser, pero si é verdade que no mar ves cousas que dis, tío, pero si eres o primeiro que estás traballando aquí, coida o que é teu, sabes? Que é do que estás vivindo. Bueno, desde tirar, cando hai unha pérdida de gasolina nun puerto, que ninguén se faga responsable del, bueno, desfeito, é terrible, tío, cando se limpan os barcos, usar disolventes e todo iso vai para o mar outra vez, tío, ti como mariñeiro atrás, non, sei o primeiro, en coidar o medio onde estás. O cambio debía empezar por nós xa. Ostras, que fuerte. É moi fuerte, sí. Sí, porque ademais, é que claro, vos é como a vosa oficina de traballo. Se unha coidades... Exacto. O exemplo é ese. O sea, un oficinista vai che deixar unha oficina desfeita, non? Pois ti, se eres mariñeiro, non deixes o mar desfeito, tío. Que é do que vives. E tamén, iso, ti nas túas redes, fai uns meses, o sea,
Dalles voz á problemática ca mina de San Fix. A mí gustaríame, para a xente que non sabe que pasou con esa mina, que contes un pouco que problema tedes os mariñeiros con esta mina. Bueno, pois na nosa zona hai unha mina que é a mina de San Fins. Esta mina, digamos que leva pechada uns 40 anos, bueno, tuvo períodos que sí que se traballou un pouco, pero bueno, esa mina está en abandono, vale? Como toda mina, como toda explotación mineira, ten unhas balsas de lodo, unhas balsas onde os metales pesados se acumulan no fondo delas. Esas balsas están, pero rotas non, o seguinte, perdón, o que pasa é que o río pasa por riba delas, entonces fai unha sedimentación, me refiero, a agua que pasa por riba está ben, pero a da baixo non, a da baixo ten metales pesados. Que quere facer o ayuntamento? Rompelo todo e que vai todo directo ao mar. Eso é o fin do fin da ría de Muros e Noia. Se esas balsas non se fai como se ten que facer, bueno, os expertos saberán o que teñen que facer, non? Para facelo ben. Se non se fai ben, o marisqueo ali xa ninguén vai volver a traballar. Ninguén. É que é moi fuerte. Claro. Sí, o sea, madre mía. Xa non só tamén é que... É que, de feito, a playa non sería apta nin para o baño. Claro, e está, tema de contaminación e todo iso. Claro, non é só que, bueno, o marisco morre e todo eso, pero que eso quede inutilizado completamente. E non só o marisco, é que lle afectaría a todas as especies do mar. E sería o fin da ría, eso, que abran a mina de San Fins. De feito, relacionado con este tema, fixaches unha canción con Rome. Sí. Pues precisamente falando disto, como xurdiu esa idea, esa canción? Foi, de feito, eu creo que saleu nun dos seus concertos que daba aquí en Santiago. Eu fun a varios e levámonos moi ben. E xusto quixo dar a visibilidade problemática que estaba tendo, non? Que fixeron o vídeo tal e cual. E ao acabar, bueno, eu din como un pequeno discurso ali, non? Que a xente que estábamos do que estaba pasando. E dixo, joder, gracias Pablo por isto, por dar visibilidade. E dixome, vamos a facer unha canción, vale? Pues vamos a facer. Sí, vale, claro que sí. É unha boa idea. E a partir de aí surgiu a historia e me parece que a fixo como en 2 semanas ou así, o sea, en tempo récord, e sacamos videoclip e, joder, super guai. Como foi esa experiencia aí de sentirte, non sei, dentro dun videoclip? Increíble. Eu non sei, eu son todo terreno, a mí bota moi piqueiras. A verdad que sí, o sea, todo terreno, no, pero... Estuvo moi guai, estuvo moi guai, a verdad. Bueno, pues tamén é outra forma de darlle visibilidade. Claro. Sobre todo para, o que sei, penso en xente nova, no? Que igual, pois, se lle falas así de sí, mina de non sei que tal, claro, darlle igual o mina. Pero se escoita unha canción, sí. Igual sí que xa... É unha forma moi guai de darlle visibilidade tamén aos problemas. E tamén unha cousa, bueno, un problemática que pasou fai uns días, que é o tema de todo o berberecho, toda a meixa morta que apareceu na ría de Muros e Noia, sí. De feito, ainda estuvemos, onte non, antontes, estuvemos quitando o marisco que estaba morto da playa. Nada, a problemática ben, porque, bueno, aparte de que en Galicia chove moito, como todos sabemos, as gestións do embalse que hai ali non se fixeron como se tiñan que facer, todos esperaron a que o embalse, sabendo a previsión meteorológica, esperaron a ter o embalse, non sei o porcentaje, pero casi cheo botar por fora para que haxa unha situación de emergencia e teñas que abrir as comportas. Que pasou? Cadrache con marea baixa. Entón, a agua que había non era salada, era dulce. Era todo o embalse foi para baixo. Entón, eso o marisco notou moito. Hasta que morre. Xa, como, o sea, ti que fuches, como no, o sea, chegas aí a ves todo ese marisco morto, como foi ese... A min vai me quedar para sempre, é un recordo que me quedará para toda a vida, é que cando nos dan o aviso dos mariscadores, por favor, xente voluntaria que veña á playa de Testal, que o marisco está na beira da playa, a ver se podemos rescatar o 1 ou 2% de todo o que se poida facer. Baixar do coche e que me cheirara a marisco aberto, ti. Do coche, de ir andando e dicir, ten que ser unha catástrofe, pero na miña vida vin tal cousa. Pero dun olor fuerte, sabes? A berberecho aberto, a meixa aberta, que diste... Que é o que hai ali para que cheira así? Pero na miña vida o vou olvidar eso, Non, guau. Jamás, tío. É que claro, o sea, claro, vi imaxes, vin vídeos, pero o que dicía a xente de que é que o que estás vendo aquí non é en realidad... Non fai xustiza. Exacto, non fai xustiza. Non fai xustiza, o sea, eu, para que vos fajades unha idea, o berberecho estaba tan acumulado en capas, un sobre outro, de berberecho morto, entre ese morto a cría que estaba medianamente viva, aínda que está tocado, no mismo metro cuadrado, eu non sei se teríamos 20 capachos cheos. No mismo metro cuadrado, estando eu rastrillando
todo e xuntando nunha morea, no mismo metro cuadrado, 20, 30 capachos, un detrás de outro, non se acababa. E de feito, supóñome que esta semana teremos que volver, porque que, claro, o marisco está ali, e se está todo xunto, non se pode reproducir. Entonces, haberá que buscar unha solución. É que claro, é dicir, nós desde fora vemos eso, vemos o marisco, pero claro, para vos é o diñeiro, sabes? En plan... É todo. Claro, é todo. O motivo que tes para darlle de comer aos fillos que nos teña é manter unha familia, é o marisco. E de verdade a mí sorprendeume, porque eso tamén pecamos moitos mariscadores e a xente que traballamos no mar, cando hai unha catástrofe parece que ninguén lle quere botar as mans a nada. De 1500 que éramos, o sea, que somos na cofradía, eu creo que ali éramos, que non me pareceron moitos, 200 persoas. Donde está o outro resto? Me refiero. Joé, se isto é unha problemática de todos, cantos máis seamos, mellor, non? Pero bueno, dentro dos poucos que éramos, ainda me sorprendeu que hubiera tanta xente. Como se nota cando che van ao pan? Como se nota? Sí, esa é verdade. Ostras. É triste. É triste dicilo, pero é verdade. É verdade. Ademais, neste ano, polo que lín e tal, como que a captura de berberecho tal foi bastante... Foi moi baixa. O normal é que ao principio dunha campaña vayas a 20 kilos por persona. Neste caso, se vamos ao máis meu pai, que sean 40 kilos de cupo de berberecho. Este ano estábamos indo a 6. E non éramos capaces de coller os 6. Que fuerte! De berberecho era imposible, que non hai, non che viña xa. E claro, agora a cría que hai, non, porque ti sabías que había cría, pero ti non podes comercializar. Que toda esa cría, ahora che dixan, está na beira da praia, está morta. Xa, Dios. Diste, para o ano que? Para o ano non vai haber nada. Entonces, a ver se ese 1 ou 2% se chega a salvar e temos moita suerte e para o ano podemos ir a traballar. A ver, esperemos que sí. Ojalá que sí. Sí. E a mí xa outra pregunta relacionada con isto do tema do mar. Agora vouche poñer na tesitura de se puderas vivir o 100% de redes, deixarías o traballo no mar? Eu, se pudera vivir de redes hasta un punto que o meu pai mañá lle dixera non vai a sumar porque che jubilo eu e máis a miña nai, eu si o deixo. Se tuvera esa gran inmensidade de cartos para dicirle aos meus pais mañá non ides a traballar que estades jubilados xa, eu si o deixaba, porque ao fin e ao cabo o meu mar está moi ben, pero é duro, que é unha cousa que che desgasta, que é moi bonito e moi reconfortante, e a min encántame, pero o mar é moi duro tamén, unha cousa non quita outra. Entón, eso, eu se mañá lle pudera jubilar, tanto a miña nai como a meu pai, eu dixo, pois mira, pois olha, fago este sacrificio e deixo isto. Que guai, sí, a ver, nese sentido, a ver, pero eu creo que traballar así, claro, traballar así, pero a ver, non somos tontos tampouco. Eu podo disfrutar do mar, pero tamén indo a pescar robalizo, sabes? Me refiero, non a romperme o lomo da mañá, sabes? E outro, vou falar agora xa para ir terminando, unha das tuas pasións, as tuas grandes pasións, que é o dépor. Exacto. O Dépor. Sí. Porque te eres areira do Dépor hasta la muerte, Sí, e así serei. Hasta que vexes equipo en primeira, que, vai nos costar, pero como vai costar, Madre mía. Pero sí. Pero, é de onde ven esa afición por... A ver, o Dépor sempre escoitas na casa. Meu irmán é do Dépor, meu pai é do Dépor, eu acordome que tiñamos unha bandeira do Dépor. Entón, iso é algo que queda aí. A afición polo fútbol eu sempre a tuve, o que pasou tamén é que cando eu era pequena no colegio era a única rapaza que xogaba o fútbol. Entonces, agora menos mal que hai ese salto generacional que se nota un montón, que a rapaza xoga moito máis o fútbol, pero era a única rapaza na miña clase que xogaba o fútbol. Entonces, houve comentarios tan malos que fixeron que me alejara completamente do mundo de fútbol e dixen, mira, non quero saber nada, estou amargadísima. Hasta que, cos anos, dime conta de que dixo, por que teño que estar eu pendiente dos comentarios da xente? Se a min algo que me gusta, é que non lle ten que importar nadie máis, sabes? Pero sí é verdade que sí que pasara mal de pequena. Pero agora non, agora de feito estou xogando nun equipo de fútbol e super contenta. Xa, é que de feito, claro, eu cando era pequeno xogaba a Barbies e tal, pero claro, sí que, por exemplo, tiña moitas amigas que xogaban ao fútbol e sempre comentarios de que macholo, exacto, de eso. E que, madre mía, sempre cos rapaces, pues é o que hai, me refiero, se me gusta, non sei. É algo que ten que a nivel mental de... Home, sí. Eu xa che digo, foi hasta o punto de que lle collín como hasta medio asco o fútbol. Dixen, Que fuerte, É que, sabes, isto que eu era a única que xogaba nos recreos ao fútbol, todo o mundo conocíame porque era a única que xogaba ao fútbol, tal e cual, que é moi triste, porque, madre mía, que agora nótase, gracias, que estamos mellorando en ese aspecto,
que hai moitos máis rapazos que xogan ao fútbol. Pero antes era terrible, Sí, mas é que non tiña referentes, en plan... Claro, exacto. Si moitas cousas destas veñen porque non tens ningún referente. Agora sí. Agora hai referentes e visualízase o que se ten que visualizar para que haxa por referentes as nenas de hoxe en día. Eso, ahora, como diste, agora está xogando nun equipo de fútbol en Noia. Bueno, Sí. que tal? Que tal? Moi ben, eu super contenta. A ver, evidentemente estamos aprendendo, pero, é super guai, estou contentísima. De feito, para mí o fútbol é a miña pasión que reviví iso que era de pequeno, sabes? É justo un montón. Disfruto cada partido, cada entreno como si fora... é que me encanta. Que guai, Dios, dile con unha emoción decir... Sí, no, de verdade, sí, porque, sabe, que me pasou eso, empecé... eu animei este ano, eu sempre xoguei o fútbol en pachangas e tal, pero cosas moi informales. E dixen este ano, bueno, xa en verán, do ano pasado, dixen, un día, a ver se me animo, e vou para o equipo de fútbol. E sempre tuve que esa espiña clavada, non me acababa de atrever. E dixen, este verán, sí, este sí. Movín fíos, e acabei falando co coordinador, e dixenme, sí, esta temporada podes vir, non sei que, eu revivín esa pasión que tiña. Que guai, que chulo. Sí. Ademais, claro, é como... Eso, como xogabas o fútbol de pequena, sabes? Claro, sí. A xogar e tal, pois ten que ser moi chulo. Eu quero que me digas, porque me encantou, como se di bella como unha estrella en galego? Ode, forza de por... Boa, foi unha das maiores troleadas que fixen. Eu creo que era... Bueno, foi un seguidor que me pon un mensaje que pon... Como se di bella como unha estrella en gallego. E xusto estábamos en fase de playoffs, de ascenso, do Dépor a temporada pasada. E dixolle eu, Forza Dépor, separado. E ese tomou tan en serio que cada historia me respondía con Forza Dépor. Foi increíble. Creo que teño como 20 mensajes. Desde aquí che mando un saludo se me estás vendo. Fixestes mo día. O día malo mes. Increíble. É que me encanta, é que dixes, madre mía. Eu, falando do Dépor e tal, a ver, como estades levando vos dos deportivistas? Duro. Está moi duro, esta situación é complicada, é moi complicada. É que mire que a temporada pasada foi dura, pero esta está sendo... Temos unha maldición en riba. Eu, de feito, animo a toda a xente deportivista que este vendo este podcast que, por favor, levedes allos a Riazor, porque isto temos unha maldición encima, tío, levade allos no bolsillo, por favor, vos lo pido. Levade allos, a ver se nos quita o meijallo que temos, de verdade, é que é terrible. Si lesiones e che dous, nun partido se anqueñe tarjeta roja, sufrimento tras sufrimento, pero ao fin e ao cabo é o teu equipo, é o que vas a apoiar este donde este. Donde este, aí estaremos. É que algo que a min me fascina do Dépor é a afición. O sea, que é increíble. É a mellor. É unha afición de primeira. Estarás en primeira ref, pero tes unha afición de primeira. Sí. Xa lle gustaría a moitos equipos de primeira ter a afición. Xa lle gustaría a moitos equipos de primeira ter esa afición. Eu sempre resumo, como dixo Rubén de la Barrera, foi entrenador do Dépor ano pasado, gran persona, mellor entrenador, dixo que somos deportivistas e gilipollas. É verdad, porque donde este o Dépor, para o ano vas a ter outra campaña de abonos donde a xente faga cola para renovar o seu abono e para facerse socios, porque ahora mesmo creo que somos 28.000. 28.000 socios. 28.000 tarados, non somos outros. É o que hai, non hai máis. É que a mí, tamén parece moi sano, que está moi guai que vos rides das desgracias, en plan, decir, é que... Eu son a primeira que en Twitter sempre pon, cando é día Dépor, o sea, cando xoga o Dépor o fin do así, sempre fago un meme como dunha desgracia, sabe? En plan, eu, por exemplo, gustame moito o meme de Spiderman que está así sentado, triste, chovéndolle encima, e poño eu, eligió creer en el Dépor. Tengo que tomar a cachondeo, porque si non que? Pero veña, que a ver, confiemos, claro, hai que confiar, claro que sí. Confiar, sí, hasta o próximo fin de semana. Que viste? Joder, macho, outra vez me fan sufrir. Ai, Dios, pabriños. Que tamén unha polémica que teñes aí fuerte de que os medios fixaron eco foi cando... Si tal, para eso os medios de comunicación me para eso están, para eso están. Macho. Que as declaracións que fixeches sobre o Celta... Sí. Repites as declaracións. Ficaronse moito. Nun streaming dixen puta Vigo e puta Baleiros de coña, pero moi de coña.
digamos que se sacou de contexto, porque que foi unha tontería, tío, de verdade. Se ves ese streaming daste conta de que non ten ni xeito ni traza, que é unha payasada como das mil que fago, era porque eu teño seguidores que son do Celta, levámonos eso, de pique, de jiji, jojo. Entón digo eu, miradme ben a cámara, puta Vigo e puta Balaídos. Bueno, Vigo ardeu ese día. Ti non entras a Vigo, con un clip de 2 segundos puxen a bailar esa ciudad inteira, De verdade che digo, o sea, houve xente que o tomou fatal, pero bueno, que eu xa pedín disculpas cando os pedín, que se alguén lle fixo daño, que, oye, que fora unha coña, tío, non vos ralledes, por favor, que os que estamos en primeira ref somos nós, sabes? Non se rallen por eso. Nada, esa foi a polémica que tuve, que salín en Deportes 4, dicindo que é un streamer insulta al Celta de Vigo, tal, bueno, que tal hai que escoitar? Se estuveran así de atentos para outras noticias. Aí que che deixaron teus pais cando... Bueno, non, meu pai ría, o meu pai dixo, pero isto que é, tío? Porque lle dixo, papá, sabes que? Salo en Deportes 4, e digo, como que en Deportes 4? Eu, siéntate, que che vou explicar. Home, a ver, eu entendo que che pode chegar a molestar e a picar e tal, pero, tío, que nese contexto que non tes por que enfadarte, sabes? Que non o dixo a malas, que foi un chiste como outro calquera, como poden decir 1001 os do Celta, e non hai máis. Se a mí dame igual que seas do Celta ou de que equipo seas, eu preocúpome polo meu que o dé, porque xa bastante teño, sabes? Cada un que se preocupe polo seu. Que de feito, Jova, ti como ves esa rivalidade, eterna rivalidade entre Dépor e Celta? A ver, é unha rivalidade que vai estar aí, o derbi é Celta-Dépor, me refiero, esa rivalidade vai estar aí. O que eu non vexo normal é que a xente o leve esos extremos de dá igual, sabes? Non sei. Eu vexo unha rivalidade sana, sí. Que eu me ríe porque estamos en un contexto de cachondeo, conocémonos e somos amigos e tal. Vale, perfecto. A mí, bueno, se a mí me ten caído cada coña co Dépor, pero vamos a ver. Sabes? Esa rivalidade, sí, pero sempre que sea sana. Unha rivalidade que sea prácticamente estar a matarnos cos outros, non. Porque, se non hai chiste, tío, sabes? O bonito da rivalidade é que sea san, é que te podes picar, é que te podes reír do que te estás picando, pero de aí a outro, pois non, os extremos non están ben. A mí encantoume xa, despois vou xa a parte final, pero que iso fai o 31 de outubro, subiches pois tema de San Maín tal. É verdade, é verdade. Outra cousa pola que a xente bailou, madre mía, é que a xente come, o sea, porque deixaches 31 de novembro, non? Sí, non sei por qué, que de feito se estaba grabando miña nai, e enseñei o vídeo xa editado e ninguén se dou conta, hasta que volvín a ver e dixo, este 31 de novembro, que estou dicindo aquí? Xente, claro, subín o vídeo, pero poñendo en subtítulos 31 de octubre. E a xente picouse con eso un montón. Tuve que pedir perdón tamén, pero pedir perdón por ese 31 de noviembre, pero, a ver, fans dos calendarios tranquilos, joe, que non matei a ninguén, por favor, sabes? É que me chamou moitísima atención de que, además, eu, que fomos comentarios, era como, 31? Era único, máis do 80%. En vez de fijarse no contido. No, pero o rollo era que había xente que me estaba insultando por poñer 31 de noviembre, que eu tuve que borrar comentarios dicindo, pero, de verdade estás facendo esto, tío? Perdón, lo siento, me arrodillo si queres. Joder, tío, hai que, non sei. Sí, eso, vamos, tamén, o sea, bueno. Entón, vou ir xa para a parte final deste podcast, que nós, pues, ao final do podcast, facemos que quedo sin voz 5 preguntas a todos os creadores de contido que pasan por Laretando. Bien. Entón, vou facer as preguntas, que a primeira de todas é, contanos algo que os teus seguidores non saiban de ti. Pois é difícil, algo que non sepan. Que me costoume moito aprender a nadar, pero moitísimo, hasta os 2 ou 3 anos non sabía nadar. Pero unha barbaridade. Sí. Imaginaste que ahora dices, non sei nadar, traballando no mar. Non, costoume un montón, É unha cousa de que me dá un pouco vergosa porque, hostia, con 13 anos, costa de non saber nadar. Bueno. Con 13 anos ter un chaleco nunha piscina, nun cumplano de amigos, que vergüenza, que vergüenza. Bueno, queda aí nos recuerdos de anos vergonzosos que todos temos. Claro, exacto. E a seguinte é, cal é o teu creador de contido favorito? A nivel Galicia ou a nivel... En xeral. Xurxo Carreño. Sí. Que tamén a nivel Galicia, pero sí, a nivel é que este home sí que é todo terreno. Ostras, é increíble. Edita moi ben os vídeos, ten un contido de calidad. Para mí é referente. Xurxo Carreño. Que guai. Por outra parte, un creador de contido que non che guste. Que non me guste.
é máis complicada, porque tampouco son desta xente que critique moito, pero bueno, direi Borja Escalona, que non é creador de contido nin é ninguén, pero non o trajo. É unha das persoas que dixo, que me sale un vídeo no para ti, pasa, non o quero ver. Borja Escalona, non o soporto. Non podo. Non o suporto xa. Non, esa sí que é unha persona que non o consideras creador de contido porque non ten un contido de calidad, sabes, falando en claro. Pero que é unha persona que dis, é que non iría, pero de lonxe, contigo moi de lonxe, ti. Non me gusta nada. E a seguinte é un creador de contido ou tamén unha temática que penses que igual está un pouco sobrevalorada. Unha temática que este sobrevalorada. Ostras, temática sobrevalorada. Quizás o rollo do... Bueno, sobrevalorado non. Non sei os rollos estes de vídeos de outfits, ou, bueno, sí, sobrevalorado, os hypebeast, os de este pantalón, 220 euros, esto, non sei que, tío, que coño lle importa eso? En plan, se me poño a facer o hypebeast disto, queda desmuerto, vamos, o pantalón heredado, o jersey tamén, e as mans de segunda man, sabes? Además, eso todos minten, a mí non me creo que un chaval de 10 anos, esto, 300 euros, é como... Perdona. Totalmente, sí. Además que son vídeos super... Non sei, non lle veixo moita lógica. A mí non me gusta ese contenido. E xa a última para acabar, que é cantos cartos tes no banco? Ostras, pois non moitos, a verdade, Vou dicir un rango. Sí. Vou dicir un rango. Entre 20.000 e 60.000. Ostras, parecenche poucos. La madre que non parió, parecenche poucos. Por facer creador de contenido, pero mira que puxen un rango moi grande, Ya, tamén. Puxen un rango moi grande, non está na mitad ni moito menos, pero, bueno, está aí nese rango, Me encanta, digo, non moitos, non. Joder, 200 non, pero, bueno, eso, está nese rango, entre os 20.000 e os 60. Date conta que tes 23 anos, xa, ti sabes, a xente da tua edad, me encanta. Eu son consciente, pero tamén direi que son a maior rata da historia de aforrar cada puto céntimo, o sea, as cousas como son do máis tacaño que existe e posiblemente das persoas máis tacañas que conosades, eu o supere. O sea, eu cando vivín en Santiago tiña tanto afán por aforrar que o mellor nunha semana eu só comía un bocadillo de salchichas. Non, fora coñas, Isto é outra cousa que non saben, se o queredes meter tamén podedes. Son unha rata, pero unha rata de aforrar cada céntimo, tío, porque o problema é que eu sei o que valen os cartos, e sei o que costa ganalos, tío. Entón, se eso de comprarte un jersey por 80, que, hombre, sí, hombre, o meu este valeu 8, creo, sabes? Sí, hombre, 80 euros. Si cada vez que teño que pasar revisión o coche sudo, dixo, como que 500 euros nunha revisión? Ai, no. Que vale, vos unha rata, Pero mira, ser unha rata, ser unha bater aí. Ves? Aforrando céntimo a céntimo. Exacto, aí mira. Pues é verdad, todos os céntimos que teñades na hucha, jardadeos ben. Porque contan, Non parece mentira, pero contan. Un pouco conseñala, queda aí de gratis. Pois nada, Marta, xa que vamos aquí o episodio, este programa contigo, Juan Cantome, de verdad, cocinas super ben, eres maravillosa. E nada, nos vémonos no seguinte con máis e mellor. Chao.